de que vir á roca. Nin meu abuelo, ou sea, abuelo nada, que non mandaba nada. Que aquel levantábase e metía tras do cepo que había na cociña a quentarse. Pero miña abuela nunca prohibiu a nadie de que viñera a ver a roca. Incluso ela acompañaba as persoas a que viñeran ver. Meu pai tampouco, as fillas tampouco. E resulta que esta roca recibiu unha carga de munición, que non sei se foi unha bomba polo sonido. Estaba, si era como un lausado, encima desa estaba sujeta a algo. E aí, aunque chovera, eles estaban aí, disfrutaban. Sí, que digo, meu pai dicía esa juventud bebendo así, que os vin na televisión bebendo as mozas pola botella, dixen eu, papá, que usted contou que viñan ás 5 da mañá para a casa de Penas de Mouros. E dixo, ai, pero ás 5 da mañá viñamos os homens. Que as túas irmás levabas eu e iría arriba e pa a casiña. As túas irmás, as súas irmás. Dixo, viñamos os homens, e viñamos unha vez ao ano. E despois viñan facer, cando mataban os cerdos, viñan facer a festa dos liscos. E por aí xa había escampados e facían ese aquí, claro, puñan unha mesa de madeira, enxada nos árboles, unhas tablas. E asaban os liscos,